noite, señoras e señores, benvidos, benvidas, como sempre un placer darles, neste caso, a benvida a recibilos aquí na televisión local das Pontes, porque como a cada venres toca repasar os acontecementos máis relevantes destes últimos 7 días e que marcaron a actualidade municipal. Unha actualidade municipal que comezamos neste caso no Salón de Sesións, onde esta mesma semana tivemos sesión de carácter extraordinario para dar luz verde a un convenio entre o Concello das Pontes e a Deputación da Coruña. O Concello en sesión plenaria deu luz verde o pasado martes o convenio de colaboración coa Deputación da Coruña mediante o cal se encomenda ao Goberno provincial a xestión da selección de arquitectos e arquitectas técnicas interinos. A proposta vai dirixida a concellos con menos de 20.000 habitantes e permitirá axilizar a contratación de persoal cualificado para a área de urbanismo mediante as listas de persoal interino coas que xa conta a propia Deputación. Segundo explicou a Atril de Persoal Ana Pena, os procesos de selección deste tipo de persoal son moi longos, polo que en moitas ocasións quedan finalizados cando xa non existe necesidade. Ademais, requiren dun gran esforzo para as administracións municipais, tanto a nivel de persoal como de tempo ou material, o que hai que sumar que as listas de agarda son curtas e esgótanse con rapidez. Así, gracias a este acordo, que agora deberá ser ratificado pola Deputación coruñesa, As Pontes vai contar en breve cun novo arquitecto que permitirá aliviar a carga de traballo coa que conta a Concellería de Urbanismo. Con esta incorporación inmediata, mellorará o funcionamento do departamento que permitirá xilizar os expedientes en curso e, por ende, mellorar o servizo de cidadanía, sen ter que agardar os resultados dun longo proceso de selección de persoal. Ímonos agora ao Barreiro, porque esta mesma semana tamén botaban a dar os traballos de remodelación da praza deste barrio. Unha remodelación que se vai prolongar ao longo dun ano e que vai permitir mudar non só esta plaza a nivel estético, senón tamén a nivel de servizos. A Praza do Barreiro, tal e como a coñecíamos ata agora, vai ser tan só un recordo. É que co inicio desta semana tamén se poñen en marcha os traballos de remodelación deste espazo de 2.500 metros cadrados. Construcciones Fogo Atlántico está a encargarse dun proxecto que a estética deste barrio vai mudar por completo e que implica unha importante inversión de 358.584 euros que se van a asumir con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña. Grazas a esta importante inxección económica, este espazo vai se converter nunha zona da que veciños e veciñas de todas as cidades van poder desfrutar, con espazos de xardín para pasear, xogar ou simplemente para descansar á sombra, e por riba, inclusivo e ambientalmente sostible. En canto ao proxecto en sí, o deseño foi cousa dos arquitectos Natalia Fernández e Marcos Pérez e supora 12 meses de traballos para reorganizar unha praza veciñal con máis de 50 anos de antigüidade e que co paso do tempo foi perdendo a súa funcionalidade e atractivo. Con respecto ás obras que se van levar a cabo, tras a retirada do antigo parque infantil e a demolición do pavimento executados estes días atrás, agora vaise reorganizar a zona con novos itinerarios peonís sen barreiras arquitectónicas, zonas axardinadas con árbores autóctonas que xeren espazo de sombra no verán, un lugar para a diversión e esparcemento dos máis novos, que tamén contará cunha rede de rega automatizada e nova iluminación LED máis eficiente e de baixo consumo. Para completar este cambio radical tamén se instalará mobiliario e equipamento urbano acorde con esta nova imaxe, xa que os materiais que se van a empregar van ser reciclados e reciclables. Visitamos tamén o Departamento de Benestar Social, que estes días estivo a desenvolver distintos encontros cos centros educativos da vila, cos equipos de dirección, para dar a coñecer o gran traballo que se está a realizar dentro do Servizo de Atención Temperá. A Concelleira de Benestar Social, Tania Pardo, presidiu a pasada semana o encontro anual entre o Servizo Municipal de Atención Temperá e as directivas dos centros educativos da vila. O obxectivo foi informar sobre o funcionamento do programa de Atención Temperá e destacar a importancia dunha coordinación estreita entre os centros educativos, o Servizo de Pediatría e os servizos sociais para poder atender o antes posible as necesidades dos menores de 0 a 6 anos. Durante o encontro, ademais de presentar os protocolos de derivación e equipo profesional que conforma o servizo, abordáronse as dúbidas e suxerencias dos asistentes, coa fin de continuar mellorando esta prestación. É que este programa, que leva xa en marcha dende 2019, conta co respaldo da Consellería de Política Social e permite atender de xeito personalizado a menores de entre 0 a 6 anos das Pontes, ofrecéndolles servizos como logopedia, terapia ocupacional e psicoloxía. Unha atención integral dende os primeiros meses de vida, clave para o seu desenvolvemento tanto psicomotriz como cognitivo, e que lles permite aos usuarios e usuarias potenciar as súas capacidades e adquirir habilidades básicas para favorecer a súa integración social. E dos máis pequenos e máis pequenas da casa a un público de algo máis idade, pero iso sí, que tamén está vencellado o Departamento de Benestar Social, porque dende a Concellería que dirixe Tania Pardo volvían reeditar un ano máis o seu obradoiro de memoria coa colaboración do colectivo de viúvas María Madalena.
Coa chegada do outono, a Consellería de Benestar Social volvía a apostar por reeditar un dos seus talleres máis clásicos e populares, como é o de adestramento da memoria. Así, na pasada semana, e coa colabora da Asociación de Viúvas María Magdalena, o departamento que dirixe Tania Pardo, mediante o Centro de Información á Muller, volvía a poñer en marcha as súas clases semanais de lectura, cálculo e escritura. Para este curso, contarase cunha trintena de participantes de idades moi dispares, e que nestas sesións convivirán alumnas de entre 45 e 85 anos, moitas delas xa veteranas e que levan dende 2011 participando nestas sesións. A concelleira Tania Pardo foi a encargada de inaugurar a pasada semana esta nova edición dun obradoiro que permite mellorar a destreza lectora de cálculo das usuarias, pero que tamén é un espazo de encontro, apoio e crecemento persoal. Adil explicou que actividades como este taller axudan a mellorar o benestar emocional e mental das persoas maiores e que lles permite seguir activas, conectadas e valoradas dentro da comunidade. O programa, que terá unha duración de 9 meses, vai estar impartido pola directora do CIM, Macarrego, e vai contar con sesións semanais de hora e media, nas que se realizarán exercizos e dinámicas dirixidas a exercitar a mente e reforzar habilidades cognitivas, como a atención, a concentración e a aprendizaxe. Máis actividades que nos chegan nesta concellería, neste caso da man dunha iniciativa solitaria que imos ter este sábado a vindeira semana no Auditorio Municipal A Lobi, porque coa cooperación da Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro vai ser desenvolver unha gala solidaria. Un evento que vai unar música, teatro e moito humor e que se presentaba onte mesmo. As Pontes vai dar conta unha vez máis da solidaridade da súa veciñanza. Será vindeiro día 18 da man da primeira edición da gala da Asociación Española contra o Cancro e que a Xunta Local desta entidade vai celebrar co Auditorio Municipal A Lobi como escenario. Onte mesmo na Casa do Concello dábase a coñecer esta iniciativa, na que, tal e como apuntaba a Concelleira de Cultura, vai volver quedar moi claro que pontes e pontesas están sempre aí á hora de botar unha man. Lona Tenreiro subliñou a solidaridade tanto do público como das entidades colaboradoras nesta iniciativa, neste caso o Conservatorio de Música Local e o grupo O Catre, que van protagonizar unha convocatoria que tampouco sería posible sen o importante traballo da Xunta Local pontesa. O Concello agradecer á Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro todo o traballo que ven desenvolvendo nos últimos anos a prol da prevención, de dar a coñecer todos os servicios e todas as actividades que desenvolven para concienciar e para promover hábitos saludables entre todos os ponteses e pontesas, de alguna forma poñerlle freo e loitar contra esta enfermedade que de alguna forma nos afecta a todos nos nosos ámbitos familiares, personales e incluso profesionais. Desde aquí invitar a todos os ponteses e pontesas a sumarse a esta iniciativa, acudir o sábado 18 ao Cine A Lobi a partir das 8 da tarde a disfrutar dunha tarde que promete ser moi divertida, moi pontesa, coa colaboración do Catre e o Observatorio. O prezo da entrada, xa o decía Loli, é de 5 euros, é un donativo moi pequeno, pero que pode ser moi significativo. Esperemos que esos 2 millóns cheguen a ser moitos máis, que os ponteses e as pontesas teñamos un peso moi importante nesa contribución. Sen nada máis, estades todos convidados a participar nesta gala e vémonos o sábado 18. Ademais da DIL, tamén se contou coa presenza dos integrantes da Xunta Local das Pontes, coa súa presidenta á fronte. Loli Prieto deu conta de como se poñía en marcha este proxecto, mediante unha entrevista e unha conversa co cómico presentador Pepe Capelán, e que tamén vai exercer de mestre de cerimonias do evento. Prieto agradeceu o esforzo desinteresado dos colaboradores e colaboradoras que van tomar parte neste evento e apuntou a gran importancia que teñen citas como esta para seguir a sumar fondos ás causas, sobre todo en materia de investigación que se están a impulsar dende a Asociación Española contra o Cancro e para as que son a provincia da Coruña se levan recadado 2,25 millóns de euros. Vamos a poder gozar de un rato de boa música co grupo Observatorio, formado por alumnos e profes do Conservatorio, e tamén a actuación de O Catre Teatro, que é un grupo local que seguramente nos vai sorprender coa súa creatividade, co seu inxenio, e que tamén desde o minuto 1 se brindaron para colaborar con nós. O obxectivo da gala, evidentemente, está a figurar aí, 5 euros de entrada e recaudar fondos, pero máis que eso é tamén amosar ás persoas que están enfrentando esta enfermidade, que non están sós, que seguimos aí con eles. E decir que gracias a iniciativas como esta, este ano, dende a provincia da Coruña, na Coruña, destinamos 2,25 millóns a investigación oncolóxica, o sea que temos que seguir traballando por un futuro sin cancros.
Pola súa parte, Pepe Capelán apuntaba que esta gala vai ser unha oportunidade para aunar a solidariedade dos ponteses con outra das súas mellores facetas, a súa vea artística, e por riba axudando a concienciar a cidadanía sobre esta enfermidade. Cando falamos coa Xunta Local, pois tamén acolleron moi ben a idea e quero agradecer pois tamén a colaboración tanto do CATRE como do Rockservatorio que se brindan a esta experiencia que agardamos sobre todo que teña moi boa acollida entre o público, que se encha o Alobi o vindeiro sábado 18, porque ali non só vamos a ver unha gala divertida de teatro, de música, senón que tamén aproveitaremos para novamente facer traballo de concienciación que é tan importante, non? A Gala Solidaria contra o Cancro arrincará as 8 do serán e as entradas poderánse adquirir na billeteira do Alobi o mesmo día do evento a un prezo de 5 euros. Pasamos páxina, falamos agora de empresas, de autónomos, de emprendedurismo, porque dende a Asociación de Empresarios Seara ofrecían esta mesma semana unha interesante sesión formativa. O obxectivo, achegarlles a xente que quere poñer en marcha o seu negocio aquí na nosa vila, as liñas e ferramentas básicas para poder transformar unha idea nun proxecto tanxible. Ás veces non só abonda con ter unha boa idea de negocio, tamén é necesario contar con alguén que nos guíe polo camiño correcto de cara a facer realidade unha boa idea. Este é un dos principais obxectivos da Asociación de Empresarios de Chan Industrial Seara. E que non se poñen en marcha actividades para empresarios xa consolidados e experimentados, tamén apostan polos emprendedores e emprendedoras, ofrecéndolles asesoramento e formación neses primeiros pasos tan complicados para transformar unha idea en realidade. Así, esta mesma semana, a directora de Seara ofrecía unha sesión formativa para asesorar e solventar as dúbidas daqueles que queren consumar con éxito un proxecto propio. Coa Casa do Peso como escenario e ante unha decena de participantes, Carolina García Romalde foi abordando en trámites tan imprescindibles como a elaboración dun plan de negocios ata a determinación da estructura xurídica que se vai escoller. A Semade tamén se deu conta de todos os pasos a seguir coa Axencia Tributaria, como ter o número de identificación fiscal da empresa, o Código de Actividade Económica e, por suposto, os formularios a cubrir para darse de alta no censo de empresarios profesionais e retenedores. A experta fixo especial fincapé na necesidade tamén de darse de alta no rexistro mercantil, segundo cada tipo de negocio, ademais de cumprir co pago do imposto de actividades económicas denantes de lanzar o produto ou servizo ao mercado. Finalmente, durante a sesión, tamén se abordaron as distintas axudas que se ofrecen dende as administracións públicas neste senso e, por suposto, houbo tempo para as dúbidas e cuestións dos presentes, que de seguro que nos meses pasarán a engrosar o amplo tecido empresarial da nosa vila coas súas novas ideas e propostas. E imos xa con algunhas actividades da fin de semana, porque mañá mesmo regresan as xornadas apícolas á parroquia de Goente. Nova edición destas xornadas divulgativas organizadas dende a Casa do Mel e tamén dende o propio Concello das Pontes e que culminan o domingo cunha nova edición da Feira do Queixo e do Mel. Goente vivirá esta fin de semana a súa gran homenaxe ao mundo da apicultura e que durante 2 días a parroquia pontesa vai acoller xornadas formativas, produtos da zona, actividades para nenos e adultos e, en resumo, un gran listado de citas que farán as delicias de expertos e neófitos do mundo das abellas e da apicultura. Todo isto damando unha nova edición das xornadas apícolas e da Feira do Queixo do Mel que mañá e o domingo volverán ser protagonistas da actualidade da parroquia, damando o traballo da Casa do Mel e a colaboración do Concello das Pontes. Así, para mañá sábado, teremos a edición número 26 das Xornadas Apícolas do EUME, unha mestura de interesantes actividades e conferencias tanto para os seus socios como apicultores de todos os puntos de Galicia e que se van desenvolver na carpa que vai quedar ubicada no campo da Festa da Igrexa dende as 11 da mañá. Serán 3 conferencias que vai inaugurar a veterinaria Filipa Pucariso, cunha charla sobre a importancia dos ácidos orgánicos e sustancias naturais para controlar a barroa. Seguidamente, o técnico da Casa do Mel, Iago Vilela, e a veterinaria Iria Bellas darán conta dos resultados do Plan Apícola 2024-2025 e tras o xantar ás 4:30, o enxeñeiro Ramiro Martínez vai abordar a relevancia do cultivo de castiñeiros como especie melífera. Aproveitando esta cita, a Casa do Mel tamén vai desenvolver a súa asamblea anual, neste caso, dende as 6 da tarde. E tras a formación do sábado, o domingo tocará desfrutar dunha nova edición da Feira do Queixo do Mel de Goente, que vai celebrar a súa 15ª convocatoria. Novamente habilitarase un mercado para os apicultores da zona que porán á venda os seus produtos e que contarán coa compaña dos produtores de queixo da feira e tamén de outros puntos da comarca dende as 10 da mañá. A Semade non faltarán os postos de artesanía, alimentos de todo tipo e diferentes actividades para o público infantil e adulto durante a xornada.
Máis iniciativas que nos chegan dende a Concellería que dirixe Elena López, iso sí, nesta ocasión cambiamos o mel e o queixo polo mundo da micoloxía, porque a pasada semana botaban a andar os faladoiros do programa As Pontes Terra de Cogomelos. Hoxe mesmo tivemos outra nova edición destes faladoiros, pero iso sí, toca repasar a cita do pasado venres. As Pontes Terra de Cogomelos non podía desexar mellor estrea e que o seu ciclo de charlas e saídas micolóxicas, que arrancaba o pasado venres, foi unha das actividades con maior seguimento destes últimos días. Para esta primeira sesión, a Concellería de Turismo contou co fotógrafo Daniel Puente, que ofreceu unha xornada titulada Cogomelos no foco, na que deu conta de algúns consellos básicos a seguir para móvil en man lograr as mellores instantáneas das nosas saídas polo campo este outono, e que logrou captar a atención dunha trintena de xeareiros da micoloxía. O fotógrafo coruñés apuntou que non é necesario contar con gran cantidade de aparellos fotográficos para idear unha boa instantánea, xa que moitas veces os recursos que temos na nosa man son suficientes se sabemos como empregalos. De feito, indicou que unha configuración axeitada da nosa cámara para cada foto, usando recursos como as liñas de cuadrícula para equilibrar a toma e evitando o zoom digital e concentrarse nun único espécimen usando sempre que sexa posible no natural, son as liñas básicas dunha foto de concurso. Vale. Outra cousiña aquí, xa como os dixen, xa hai aquí varias cousas, ou seja, iso o mínimo, a miña recomendación sempre, vale? Que máis asuntos? Velocidade, compensación de exposición, pero que entendimos, non? Balance de brancos, vale? A miña recomendación é que sempre o teñamos en automático. E tra a teoría á práctica, porque o sábado o propio Puente, xunto co micólogo José Luis Cuba, dirixiu dúas saídas polo Monte do Forgoselo, que colleitaron un éxito sen precedentes con 60 inscripcións. Durante estes percorridos, os participantes puideron descubrir novos exemplares no couto do Forgoselo e incluso se animaron a sacar algunha que outra foto, seguindo as directrices de Diego Puente. De feito, de seguro que algunha destas instantáneas pode ser a candidata perfecta para facerse cun dos premios do primeiro certame fotográfico As Pontes Terra de Cogomelos, e que o vindeiro día 15 pecha o prazo de inscripción. Cada candidato ou candidata poderá presentar un máximo de 4 fotos coa micoloxía local e galega como protagonistas, inéditas e que non fosen premiadas previamente noutro certame deste tipo. Non van ser admitidas as fotomontaxes ou fotos editadas que alteren significativamente a realidade. Entre os datos a incluir, ademais do nome, apelidos e teléfono de contacto do autor ou autora, tamén é necesario indicar onde se tomou a instantánea, o seu título e, se é posible, a especie representada na imaxe. As propostas poderán presentarse ata o mércores da semana que ven, enviándoas por correo electrónico o enderezo aspontesterradecogomelos@gmail.com. E outra das actividades das que podemos desfrutar gratuitamente a pasada semana foi o primeiro obradoiro Revela, dedicado a mellorar a nosa experiencia fotográfica, que estivo dirixida polo fotógrafo Xosé Durán. A iniciativa, impulsada no Departamento de Cultura, lograba reunir a máis de 50 xeareiros e xeareiras do mundo da fotografía, tanto profesionais como afeccionados. A fotografía non só copou a actualidade do pasado venres, tamén do sábado, neste caso da man do obradoiro formativo e experiencial Revela, impulsado pola Concellería de Cultura e o grupo Fotogol Galicia. Éxito rotundo dunha cita que contou con 50 prazas que se esgotaron nos primeiros días de inscripción ante a calidade do protagonista, xa que o fotógrafo coruñés Xoán Durán foi o encargado de dirixir tanto as sesións formativas como as clases prácticas e incluso un roteiro fotográfico pola vila. A primeira parte deste taller arrincou da man dunha masterclass sobre como dominar a luz en exteriores ante calquera situación climática, evitando sombras e sacándolle o máximo partido a cada disparo, sexa cunha cámara profesional ou simplemente cun teléfono móvil. Nunha segunda parte, desenvolveuse un obradoiro máis práctico no que os alumnos e alumnas, xa nun set fotográfico, aprenderon a controlar a iluminación, crear diferentes atmósferas e traballar con ferramentas como flashes e esquemas de luz para tratar de transmitir o sentir desexado en cada instantánea. Para pechar a xornada tocaba sair á rúa, neste caso cun roteiro que levou os participantes por distintos puntos do centro urbano durante 3 horas. Un percorrido que permitiu aos alumnos e alumnas tomar instantáneas de localizacións como a Ponte dos Ferros, a zona da Vila, a Ponte de Isabel II, o Lago ou a Rotopala, entre outros lugares. Unha oportunidade perfecta para demostrar o aprendido e tamén tomar boa nota desas pequenas recomendacións do propio Xosé Durán para dar vida a fermosas e instantáneas que, de seguro, a máis dunha e dunha lle permitiron ver con outros ollos algúns dos emprazamentos máis emblemáticos da nosa vila.
O programa Dinamizar Teiota volvía a aterrar esta mesma semana na nosa vila. A iniciativa impulsada do Ministerio de Transición Ecolóxica para aqueles concellos que están afectados polo peche dunha central térmica traía ata o Conservatorio de Música das Pontes unha interesante actuación, neste caso a historia da bubilla e do arbolito. O programa Dinamizar Teiota, impulsado polo Ministerio de Transición Ecolóxica para fomentar a actividade cultural de todo tipo en concellos afectados polo peche de centrais térmicas, como é o caso das Pontes, volvía a abrir esta semana as súas portas. Nesta ocasión, cun espectáculo para público infantil e que tivo como destinatarios os alumnos e alumnas máis novos do Conservatorio de Música das Pontes. Ata ali se desplazaba o dúo burgalés A Jayú, da man da súa historia Arbolito e la Bubilla, un conto musicado no que un pequeno paxaro exerce de narrador da historia vital dunha árbore e do seu proceso de crecemento. Soy una bubilla roja, marrón y amarilla, canto las historias del bosque maravilla, vuelo como una mariposa, elegante y dichosa, abro mi cesta y ¡tra! Yo soy la más hermosa, soy una bubilla roja, marrón y amarilla, canto las historias del bosque maravilla, soy observadora de historias contadora. Arbolito e a Bubilla é unha historia de realización persoal, na que se reivindica a necesidade de dedicar o tempo que realmente é a nosa paixón, neste caso a música, e que tamén foi a gran protagonista con diferentes cancións representativas do amplo folclore musical que temos por todo o planeta. Arbolito nació una noche, su llanto se hizo canción. Después le crecieron ramas para tocar el tambor. Después le crecieron ramas para tocar el tambor. Para tocar el pam pam pam, para tocar el pam pam. Param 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 pam, para tocar el pam pam. Param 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 pam, para tocar el pam pam. A marxe desta primeira proposta, Dinamizar Teiota tamén vai traer a nosa vila outras 3 actividades de cara a vindeiras datas. Así, o día 30, tamén no Conservatorio, van contar coa actuación do dúo Arieta. Xa en xaneiro, sobre as táboas da Casa do Peso, poderemos desfrutar da Dixibán e en marzo visitarán as Pontes os integrantes da Camerata Clásica de Ponferrada. Seguimos con música, iso si, deixamos o Conservatorio, ímonos neste caso ao escenario do Auditorio Municipal a Lobi, porque ali moitos e moitas foron os afortunados que pasado venres desfrutaron da actuación do músico madrileño de Pedro. Ás veces, o máis sinxelo, con menos artifizos e adornos, é a receita perfecta para deixar unha pegada no público. E precisamente, ese foi o plan do cantautor de Pedro para volverse meter no peto ao público pontés. O artista madrileño, baixo que se agocha Jairo Zabala, e con tan só acompañada a súa guitarra sen artifizos, presentou o pasado venres na nosa vila Un lugar perfecto, o seu noveno traballo de estudo. Como el viento, como el viento. Esta mañanita te has vestido de felicidad, como todos los días desde que te veo caminar, siempre luchando entre toda esta mediocridad, siempre aguantando a los que te quieren pisar. Solo contigo, solo soy feliz y yo te miro bastante aliento, para que me sienta como el viento. Y solo contigo, solo soy feliz y yo te miro bastante aliento, para que me sienta como el viento, como el viento, como el viento, como el viento que mece mi cuerpo, como el viento, como el viento, como el viento que mece mi cuerpo.
la banda me ha dejado un poco solo hoy, y eso es bien. De Pedro volvía a lograr un éxito de público na súa visita a terras pontesas e que o lobby encheus ata a bandeira para desfrutar das últimas composicións do cantautor, nas que a produción foi cousa doutro nome propio do sector, o venezolano Gustavo Guerrero. Nun ambiente íntimo, tranquilo, sen artifizos, De Pedro foi dando a coñecer cada unha das súas novas historias, dende coreografía ata Niño con piel de cuero, La siembra, Niebla ou A fábula de la diferencia. Pequenas historias nas que se aborda a esperanza, a perda do amor, as relacións humanas ou a vida como a viaxe. Para pa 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 pa. Para pa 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 pa. Para pa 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 pa. Para pa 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 pa. Dejé mis pedazos bajo tu tutela, un juego endiablado para tu disfrute. Con mucho cuidado junté unas palabras que estoy guardando para decirte: ven conmigo, no olvidemos el ritmo de nuestro lugar perfecto. Sé que temo, estamos perdiendo. Para pa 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 pa. Pa, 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 pa. Mira, llego muy tarde como de costumbre, tu invierno me pilla desprevenido. Espero una pieza que encaje en el lío, estoy sintiendo escalofríos. Ven conmigo, no olvidemos el ritmo de nuestro lugar perfecto. Sé que temo, estamos perdiendo. Sé que temo, estamos perdiendo. Vamos, vamos. É que De Pedro ofreceu ao seu público pontés unha viaxe a traverso da música na que a mestizaxe das letras e dos ritmos, grazas ás influencias dos sons de diferentes puntos de todo o planeta, transplantaron ao público a Sudamérica, aos Estados Unidos ou a África do Sur, pero iso sí, sen moverse da butaca. Xa o pasado sábado tocaba cambiar a guitarra de Pedro, neste caso polas guitarras, bandurrias e laudes da Rondalla Vila das Pontes. Tiñamos a oportunidade de poder desfrutar novamente do seu festival do outono e con dúas formacións convidadas de auténtico luxo, o Orfeón Tribés e a formación de Ferrol Soelas. O Auditorio Municipal Alo Vivenda deixara atrás unha intensa fin de semana musical e por riba da man de dous xéneros do máis diferentes. Así se o venres era a De Pedro que conquistaba veciños e veciñas de todas as idades co seu formato acústico. O sábado tocaba dar paso á música de laúdes, bandurrias e guitarras da man dunha nova edición do certame de rondallas organizado cada outono pola Rondalla Vila das Pontes. A cita estivo comandada pola formación local baixo a dirección de Xurxo Iglesias, unha formación que unha vez máis fixo as delicias do público presente con temas como El abanico, El reloj ou Échame a mí la culpa. Dende o Concello veciño de Ferrol chegaron as integrantes da Rondalla Soelas. A agrupación departamental presentou ante o público pontés temas tan coñecidos do xénero como a Banera do Mar Océano, Alma Llanera e a súa particular versión do popular tema de Maná, Rayando o Sol. No me has llamado, esto es
A este cartel dende Ourense se sumou Orfeón Tribés, unha formación chegada dende o Concello de Pobra de Tribes cunha trintena de voces mixtas dirixidas por Sandra González e que interpretaron temas como Torrevieja, Popurrí galego ou todo un clásico como Negra Sombra. Como peche a Edil de Cultural na Tenreiro, agradecía a presenza de todas as formacións participantes cun agasallo co que lembrarán o seu paso e a súa experiencia en terras pontesas. Seguimos, porque Xoves na Biblio volvía novamente onte mesmo a abrir as súas portas, neste caso damando un espectáculo que aunou maxia, contos e moitísima diversión. Tivemos a oportunidade de descubrir toda unha personaxe, a Maga Sarganta. Maxia, contos e cancións. Esa é a receita do cóctel perfecto para que os Xoves na Biblio sexan todo un éxito entre o público máis novo da vila. Así, onte na Casa do Peso, novamente pequenos e non tan pequenos, se sumaron a unha nova proposta do Xoves na Biblio, coa compañía Los Últimos Teatro. A formación presentou nas Pontes a Maga Sargantana, un espectáculo no que unha feiticeira do máis particular foi quen de enmeigar a pequenos e maiores cos seus poemas e nos que, por suposto, non faltaron algún que outro truco de maxia inexplicable. Empezan a cortar madeiras para facer unha ponte ben forte, porque é resistente, porque todo o mundo sabe que para facer unha ponte resistente o máis convinte é que todos os trozos de madeira, de corda, e todo iso sexan da mesma... Sí, da mesma longitude, da mesma medida, sí? Aí temos unha, dúas... tres da mesma longitude. Pero na aldea de Marcel cortaron as maderas e as cordas de medidas, pois igual, de medidas diferentes. Pero ¿cómo pode ser? Bueno, non pasa nada, porque con estes trozos diferentes facemos... Xa para a vindeira semana chega Ela Sabe, coa súa proposta o xogo das escritoras. A sesión neste caso vai se desenvolver nas instalacións da biblioteca, dende as 6 da tarde con inscripción previa. E que esta actividade, apta para nenos e nenas de 6 anos en diante, ten como fin achegar a mulleres escritoras ao público máis novo, con figuras tanto nacionais como Rosalía de Castro, ata internacionais, como é o caso da creadora de Harry Potter e J.K. Rowling, entre outras. Seguimos con actividades que nos chegaban, que nos propoñían, neste caso, dende a Biblioteca Municipal. O pasado sábado tiñamos a oportunidade de descubrir a un novo autor local, Marco Durán. O poeta pontés presentaba ante amigos e familiares Atlas de nuestros 1000 momentos. As Pontes suma o seu amplo catálogo de grandes creadores locais ao novo artista, neste caso das letras. Trátase do poeta Marco Durán, un pontés de 26 anos, logopeda de profesión, e que hai uns meses sacaba a luz Atlas de nuestros 1000 momentos, a súa primeira obra escrita da manda editorial Loto Azul.
O traballo, no que Durán aglutina unha colección de poemas baseados na súa experiencia vital, presentouse ante o seu propio público pasado sábado nas instalacións da Biblioteca Ribera Rouco, e onde o xove escritor contou coa compañía de amigos, veciños e familiares. Entre eles estaba o seu pai, Benino Durán, que exerceu de mestre de cerimonias nesta presentación na que o autor deu conta do intenso proceso emocional que supuxo pulir cada un destes textos escritos durante a súa mocidade para que agora integren este libro. Unha viaxe persoal por todo o vivido nestes anos, no que Durán aborda a perda, a dor, o amor ou as lembranzas e recordos dos que xa non están, e que, tal como recoñecía, foi unha terapia escrita por etapas. Ademais desta colección de poemas, Atlas de Nuestros 1000 Momentos recolle unha serie de ilustracións elaboradas polo artista local Miguel Ledo Roca, que tamén dá vida á portada desta publicación. A isto súmase un código QR do que xorde un listado de cancións escollidas polo propio autor para acompañar cada unha destas lecturas. Atlas de Nuestros 1000 Momentos está xa á venda nas principais webs de literatura e tamén na páxina editorial Loto Azul. E, por suposto, non nos podíamos esquecer do cine da fin de semana. A proposta de animación para o público máis novo é un filme dedicado á Fórmula 1 con Brad Pitt de protagonista e Javier Bardem para o público adulto. A proposta cinematográfica que para esta fin de semana nos presentan dentro do Departamento Municipal de Cultura trae dúas novas e interesantes películas que veñen tamén de chegar ás salas das grandes cidades. É que temos un filme de acción, deporte e moita velocidade para o público adulto e unha proposta de debuxos animados para os máis pequenos da casa. Comezamos precisamente con eles, que mañá e domingo ás 5 poderán desfrutar de Los Super Elfkins, unha produción alemana na que unha pequena elfa quere romper coa tradición da súa familia e vivir emocionantes aventuras cun peculiar e fedello amigo, que por riba forma parte do clan rival. ¡Te tengo! ¿Qué? ¿Tú también eres un Elfkin? No importan las diferencias. Somos una unidad de élite altamente especializada. Nuestra vida es salvaje y peligrosa. Y no le tememos a nada. Prefiero estar lejos de los humanos. Trabajarán juntos. Quería preguntaros si podría unirme a vuestro equipo. No durarías ni un día aquí. No tienes ni idea de quién soy. En secreto. Jefe, por fin tengo pruebas de quién anda detrás de todos estos robos recientes. Ajá. Esto tiene pinta de ser obra de nuestros pequeños criminales sombrereados, Poliven. Te lo he dicho cientos de veces. Los puentes no existen. ¡Pero, jefe! ¡Os pillaré a todos! ¡Sorpresa! La policía los ha capturado y quiere sacarlos en la tele para que los vea todo el mundo. ¿Y qué? Si no tenemos tele. Ningún Elfkin se queda atrás. Demostremos nuestro poder de Elfkins. Para a sesión adulta teremos o último filme de Brad Pitt con Javier Bardem como compañeiro de reparto porque chega á pantalla da Casa do Peso F1, la película. O drama está baseado no piloto Martin Donnelly, que tivo que deixar a competición profesional tras dun terrible accidente. Pitt dá vida a Sonny Hayes, un expiloto arruinado e adicto ás apostas que se volve subir a un monoplaza grazas ao compañeiro de equipo que interpreta Javier Bardem para tratar de recuperar a gloria de antano. Es a un rudo y atractivo vaquero de la vieja escuela. Que no acepta órdenes y que va a su bola, ¿eh? Un lobo solitario. Pues presta atención. La Fórmula 1 es un deporte de equipo, siempre lo ha sido. Escuchad, dejemos esto claro. O conseguís un milagro o nos quedamos todos sin trabajo. Sin presión. Ninguna. La pregunta es, ¿por qué Sonny Hayes ha vuelto a la Fórmula 1? Me parece magnífico que Apex dé oportunidades a los mayores. ¿Te preocupa que sea más rápido? Te equivocas si crees que soy un jovencito sumiso que hinca la rodilla ante el veterano. No debería haberte metido en esto. ¡Por el interior y se tocan! ¿Ese es el otro piloto? Has dicho que era viejo y no es tan viejo. La verdad es que es bien guapo. ¿Qué está haciendo? ¡Plan C! ¡Preparados! Esperemos un golpe de suerte. La esperanza no es una estrategia. ¿Algo más, profesor? ¿Ser rápidos?
¿Has visto algún milagro? Aún no. ¿Cómo me sentiría si murieras en la pista? 3 vueltas. 3 vueltas son una vida. F1 La Película chega a Casa do Peso mañá en dobre sesión ás 7:30 e 10 da noite e o domingo dende as 7:30 da tarde. E aínda estamos coa resaca dese importante partido que tivemos nas Pontes na tarde do mércores entre a selección española feminina de fútbol sala e o combinado de Portugal, un dos encontros preparatorios para a Copa do Mundo que se vai iniciar en novembro nas Filipinas e onde a formación que dirixe Claudia Pons empataba a 3 en terras pontesas. As Pontes converteuse o pasado mércores nun dos referentes do mellor fútbol sala feminino do mundo e que a nosa vila foi sede un dos encontros que a selección sénior feminina disputou en Galicia ao beiro da súa preparación para o Mundial que en novembro arrinca nas Filipinas. O combinado que dirixe Claudia Pons, xunto con todo o corpo técnico, foi recibido o mércores a mañá na Casa do Concello nun acto institucional que estivo presidido polo alcalde das Pontes. Valentín González Formoso agradeceu a escolla de Galicia como escenario desta preparación. Unha elección chegada da man do traballo realizado conxuntamente pola Federación Galega de Fútbol e o clube local Logosport e deu conta da gran tradición e historia coa que o fútbol sala goza na nosa vila. Pois moi buenos días, benvidas aquí a esta vila de As Pontes de García Rodríguez. Bienvenidas. Como os decía antes, para nosotros es un auténtico orgullo que tenemos que agradecer a la Federación Gallega de Fútbol y al club local, al Lago, y a su presidenta, Cristina, pues poder hacer un pequeño sueño realidad, ¿no? Que es que la gente que le gusta el fútbol sala de Las Pontes, que es muchísima, como os decía antes, con una amplia trayectoria histórica de equipos y de competiciones locales y participación en competiciones gallegas, comarcales y nacionales, pues tener una selección nacional aquí y poder disfrutar de ella, un fútbol de calidad, además un encuentro de rivalidad ibérica, como es con Portugal, pues para nosotros es un día importante, muy importante, ¿no? Con lo cual os agradecemos enormemente que estéis, que tengáis un resultado fantástico, que os vaya muy bien la vida en lo personal, en lo profesional, y le voy a dar el paso pues a la seleccionadora. Como mostra tamén de agradecemento pola visita, o Concello fixo entrega á expedición española dunha peza conmemorativa elaborada en madeira e mármore por o artesán local Lolo Castro, da Asociación de Amigos da Madeira, e que servirá como recordo da súa estadía nas Pontes. Pola súa parte, a seleccionadora nacional, Claudia Pons, agradeceu a cálida acollida recibida durante estes días e destacou o excelente ambiente deportivo que se respira na vila. Nada, agradecer al Ayuntamiento de As Pontes, al Club Lagosport, que ya estuvimos aquí hace, creo que un año, un poquito más, y bueno, una ciudad que se volcó con la selección inferior y no esperamos menos esta tarde en el partido, ¿no? Es una localidad, como habéis dicho, que se respira fútbol sala. Galicia es una comunidad donde se respira fútbol sala y evidentemente pues ayer ya vivimos una gran fiesta, el resultado fue positivo y esperemos que hoy también nos acompañe, pero sobre todo que podamos vivir o que podamos sentir el apoyo y sentirnos arropadas ante una cita que para nosotras es histórica, que es la preparación de este primer Mundial. Es un partido importante, venimos de disputar uno ayer, siempre son muy diferentes uno y otro, pero bueno, espero que con el apoyo de la gente, el pabellón lleno, la cosa salga como deseamos y pueda ser una fiesta para todos. Así que nada, muchísimas gracias y os esperamos a todos esta tarde a las 7:30 en el pabellón. Gracias. Xa a tarde, o Polideportivo Municipal ateigado da bandeira de Xeareiros desta disciplina acolleu o encontro amigable entre España e Portugal. Un choque que rematou en táboas cun empate a 3 entre dúas das seleccións que están chamadas a ser das grandes protagonistas da primeira edición na historia da Copa do Mundo de Fútbol Sala Feminino. Pois non nos queda tempo para máis. Como sempre, agradecerles que estén aí, que nos acompañen cada venres e lembrarles que a información continúa na web aspontes.org e nos servizos informativos de Radio M todos os días de luns a venres a 1:30 da tarde. Nos vémonos o vindeiro venres, 9 da noite, como sempre, aquí en As Pontes hoxe. Teñan moi boa semana.